A miña vocación literaria non xurdiu así dun xeito concreto, senón que foi un proceso que se foi xestando ao longo do tempo. Escritura e lectura para min son dúas caras da mesma moneda, o resto é a experiencia. Se tivese que elixir algunha das miñas primeiras viaxes literarias, pois quedaríame coa Illa do Tesouro, porque é un clásico da infancia que combina elementos que formaron parte do meu imaginario literario posterior, como a evasión, as aventuras, personaxes emblemáticos, como, por exemplo, Jim Hawkins, que foi un dos meus alter egos da infancia. Esta é a parte, para mí, máis suxestiva da literatura, na cal, a través dunha obra, podes participar do mundo. Máis que creación, vocación creativa, o que teño e do que presumo é de vocación lectora.